Bos días, como te chamas? José Manuel Quintas. Cantos anos tes? Teño 50 anos. De que nos vai falar? Pois hoxe vou vos falar como se facía a matanza na miña casa. Ti participabas na matanza? Si, eu participaba na matanza ca miña familia e con algún amigo. Durante canto tempo a facíades? En que meses? Pois a matanza nos facíamolas case sempre no mes de decembro. Facíase nese mes porque normalmente eran os meses máis fríos e iso necesitábase para que o porco, para poder matar o porco. E máis ou menos a matanza facíase en 2 días. O primeiro día matas o porco, o segundo día desfais o porco para picar a carne e tal, e pois hai un terceiro día tamén, que é cando nos xuntamos todos para facer os chourizos, tanto de carne como os de cebola. Vale. Para que facíades a matanza? Pois a matanza facíase para ter comida para todo o ano na casa. Pois facíanse chourizos, curábanse os xamóns para ter xamón durante todo o ano, tamén unha carne en fresco congelábase e vai sacando durante o ano para comer na casa. Digamos que era unha forma de ter alimentos sen ter que compralo. Vale. Como vos preparabades para facer a matanza? Pois o que facíamos era, poñer unhas roupas vellas, porque a matanza manchábase moito, e levantábamonos moi cedo, porque na miña casa houve épocas ou anos no que se mataban 6 porcos, porque éramos moitos na familia e repartíase con todos despois. Entonces había que levantarse moi cedo. Normalmente a miña avoa, por exemplo, levantábase ás 4 da mañán para preparar a comida para todos que viñan á matanza. Claro, preparaba mellor un cocido ou callos, entón que solaba moito tempo e levantábase moi cedo. E nós normalmente víamos levantando sobre as 6 da mañán, 7 da mañán, para empezar a matar aí sobre as 8, 8:30 da mañán. Normalmente todos, antes de matar, xuntábamos todos na cociña e tomábamos todos un café con as galletas que facía a miña avoa e despois puñámonos a facer a matanza. Despois de facela, que facíades? Pois despois de facer a matanza, facer a matanza era eso, facíase en dúas veces. A primeira vez collía, matabas o porco, entre todos matábamos o porco, limpiábase, lavábase o porco ben, queimábase para sacarlle os pelos, tal, colgábanse os porcos. Despois, ao día seguinte, desfacías o porco, cortábano en trozos, separaban o que eran os xamós, o que eran os lacóns, a cachiucha, o que é a cabeza, e o resto dos porcos. Unha parte picábase a carne para facer as chourizas, tanto de carne como de cebola, e despois, ao acabar todos estes traballos que facíamos, pois o que facíamos era xuntarnos todos na cociña e comíamos todos unha boa comida que facía a miña avoa, que por eso se levantaba tan cedo para facela. E ali estábamos de festa, digamos, estábamos, a mellor éramos 20 ou 30 persoas, pois de festa hasta as tantas, estábamos aí. E ao día seguinte era o mesmo tamén, porque o día que se facían as chourizas, tamén xuntábamos todos, facíamos os chourizos, e recordo unha cousa que me gustaba moito a min de facer cando a matanza, que era o segundo día, cando se desfacía o porco, sempre nos daban uns cachiños de carne nun pau e íbamos á lareira a queimar, a asalos, e con eso un cachiño de pan, que rico estaba ese cachiño de carne. Botaban un poquinho de sal, metíamonos no lume, un cacho de pan e veña para dentro. A veces caíanos na ceniza, pero era igual, collíamos, soplábamos e comíamos igual, con ceniza, con todo. Buenísimo, está iso, a min de pequeno encantaba, me gustaba muchísimo facelo. E iso, pois si, todos de festa. Desde fai canto tempo a túa familia fai a matanza, máis ou menos? Pois, que eu recorde, eu teño 50 anos e fixémola sempre.
pero eu creo que xa se remonta, pois, ao meus bisavós, polo menos, o sea, podemos estar falando, ao millor, de máis de 100 anos. Eu creo que é unha cousa que en Galiza é moi tradicional, e fíxose toda a vida. O sea, que eu recorde, non che podo decir exactamente unha fecha, nin que cantidade, moitos anos. Eu calculo que muchísimos, xa, máis de 100 anos, seguramente. Gustabache facer a matanza? A min sí, porque, xa digo, nos xuntábamos todo, era un momento, era como nas festas, cando era a festa do povo, todo, que xuntábamos toda a familia. E iso era, pois, estar cos primos, os tíos, viñan todos. Era un momento que para nós, cando éramos cativos, que, pois, divertíamonos moito, non? Porque xogábamos, xuntábamos todos os primos que a mí había tempo que non nos víamos, e era un momento de ledicia, de unión na familia, non? Digamos que era un punto que a familia, pois, se veía durante, a mellor botaban anos, durante o ano tempos invernos, e ese día, pois, xuntábamos todos, e era facer unha gran festa. Vale, moitas grazas. De nada, a ti.